Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a esta nueva edición de Galicia Opina. Durante más de 14 horas estuvieron reunidos los socialistas gallegos en un comité nacional que intentó curar las heridas de la debacle electoral del pasado 21 de octubre. Pachi Vázquez dijo que renunciaría a la Secretaría General en el próximo Congreso, previsto para dentro de 6 o 7 meses, pero que mientras tanto seguiría como secretario general con todas sus consecuencias. Nada se mueve, por tanto, en el Partido Socialista de Galicia. Incluso es posible que el portavoz del grupo parlamentario siga siendo el mismo que en la pasada legislatura. Para hablar del estado de ánimo de los socialistas gallegos, hoy está con nosotros uno de sus líderes más históricos, podría decir, viceportavoz, diputado por la provincia de A Coruña, don José Luis Méndez Romeu. Muy buenas noches, bienvenido una vez más a esta casa y a este programa. Muchas gracias, buenas noches. Como siempre me acompañan 4 profesionales de los medios de comunicación. Está a mi lado Pepe Castro, periodista y comentarista político. Muy buenas noches, Pepe. Hola, ¿Qué buenas tal? noches. Muy bien, aquí estamos. María Méndez, también colaboradora ya habitual de este programa. Buenas noches, María. Buenas noches, Carla. El subdirector del periódico El Correo Gallego, Caetano Díaz, bienvenido. Muchas buenas gracias, noches. muy buenas noches. Y por último, y no por ello menos importante, el delegado del periódico ABC en Galicia, Pablo Alcalá. Pablo, muy buenas noches y bienvenido. Gracias. Antes de empezar esta entrevista, les propongo a ustedes, aquí presentes en la mesa y por supuesto a nuestros telespectadores, que veamos lo más destacado de ese Comité Nacional en el resumen de Marcos González. Las críticas internas contra Pachi Vázquez en el PSDG hacían esperar un Consejo Nacional convulso en el que se cuestionaría abiertamente la continuidad de la cúpula del partido. Pero finalmente las expectativas quedaron en nada. De los 400 asistentes al Consejo Nacional, tan solo un pequeño grupo encabezado por el exdiputado Ismael Rego reclamó la dimisión inmediata del secretario Seral. Los demás, más o menos conformes, aceptaron la continuidad de Pachi Vázquez hasta el Congreso del partido, que se celebrará como pronto dentro de 6 o 7 meses. Un periodo que el secretario Seral afronta con aparente seguridad. Pachi Vázquez se muestra partidario de asumir responsabilidades personales por la derrota, afirma que será el encargado de pagar por los platos rotos, pero al mismo tiempo achaca la derrota a la crisis generalizada del socialismo en Europa y habla abiertamente de la posibilidad de reparar el barco socialista sin cambiar su tripulación. Avisa a sus detractores de que no dirigirá el PSDG de forma interina, que seguirá siendo el secretario general con todas las consecuencias. Y mientras comienzan a sonar los nombres de los posibles sucesores como Pepe Blanco, José Ramón Gómez Besteiro, aún hay militantes que contemplan la continuidad de Pachi Vázquez al frente del partido. Señor Méndez Romeu, Congreso el próximo verano del 2013, 7 meses. ¿A usted no le parece que es mucho tiempo de aquí a allá? Porque en la anterior derrota socialista de Emilio Pérez Teuriño, Pachi Vázquez pidió su dimisión al día siguiente, prácticamente. O acordo adoptado o sábado pasado, logo dun vivísimo debate, o que contempla é a posibilidade de realizar un congreso antes do próximo verán, nunha data que se concretará nas próximas semanas, unha vez que en Madrid o PSOE federal tamén adopte algunhas decisións estratégicas sobre o calendario político. E, polo tanto, non hai unha data pechada. O que houve foi a coincidencia masiva, masiva significa que moitas dúcias de persoas representativas dos principais territorios e concellos de Galicia se o defenderon, coincidencia en que debe ser un proceso de sosego, un proceso que permita revisar fundamentalmente as ofertas programáticas presentadas diante da sociedade galega, revisar os contidos concretos, as accións que se propoñen para levar a cabo e ver que é o que está fallando na comunicación cos electores e, como consecuencia, modificar as estructuras de funcionamento e, finalmente, elixir un novo conxunto de persoas que dirixa a organización. Aí houve unha coincidencia mayoritaria e, polo tanto, o proceso está aberto. Bien, pero usted habla de modificar estructuras, ¿no habla de modificar caras? Sí, a modificación de caras, a modificación, a sustitución de dirixentes ten que ser a culminación dese proceso. Realmente vaise facer todo simultaneamente, pero compre non esquecer que aparentemente temos un problema de comunicación importante cos cidadáns, tanto en Galicia como tivemos no País Vasco, como tivemos hai un ano nas eleccións xerais e nas eleccións municipais,
e probablemente tamén teremos problemas nas vindeiras eleccións catalanas. Por lo tanto, hai elementos globais e logo hai elementos específicos de Galicia. En esos elementos específicos de Galicia, Pachi Vázquez reconoció el sábado que el hecho de estar en una permanente batalla interna había sido uno de los elementos claves para no convencer al electorado. ¿Usted no teme que eso vuelva a suceder si se dan un plazo de tiempo tan largo para curar definitivamente las heridas? As diferencias de criterio que existen entre os dirixentes do Partido Socialista en Galicia son moi fondas e como estiveron moito tempo nos medios de comunicación tampouco poden ser obviadas nin minusvaloradas. Superar esas diferencias exixe tempo, significa discutir e chegar a acordos sobre políticas concretas, sobre estrategias concretas e finalmente sobre persoas determinadas. E iso non se pode improvisar, alo menos é a creencia mayoritaria dentro do propio PSDG. Hay militantes y líderes, antiguos líderes que a lo mejor no fueron en estas listas en las últimas elecciones, que dicen que hay un problema de regeneración del partido. Usted mismo formó parte de una lista, la lista de la provincia de A Coruña, que obtuvo unos resultados bastante malos, si no los peores, de estas elecciones. ¿No cree que es necesario dar un paso atrás y dejar que vengan caras nuevas? Sen dúbida que calquera proceso de regeneración implica incorporar persoas novas, persoas que non estiveron anteriormente nesa función e que, polo tanto, agora teñen que asumir esa responsabilidade. Pero ningún dos dirixentes representativos ten pedido, ten insistido en que eso se faga de inmediato. Polo contrario, todos insistiron na necesidade de medir ben o tempo e non tomar decisións apresuradas cando entendemos que os problemas son moi de fondos. Por que tivemos un mal resultado, por exemplo, na provincia da Coruña, especialmente malo nas grandes cidades? Hai que lembrar que hai un ano e medio perdíamos a gobernación das 3 grandes cidades da provincia da Coruña. E precisamente nesas 3 cidades agora temos moi mal resultado, igual que nos principais núcleos urbanos da provincia. Por lo tanto, hai unha crise que vén de máis atrás, hai unha crise que ten que ver con varios factores que compre ponderar e que compre comenzar a modificar. Pero ante la ciudadanía, usted es un hombre cercano a la gente, doy fe de ello. Ante la ciudadanía, ¿cómo explica, es decir, cómo convencer al ciudadano de que los dirigentes del Partido Socialista, o algunos de ellos en todo caso, no se están aferrando al poder? ¿Usted no cree que puede ser esa la interpretación de la gente de la calle? Creo que os cidadáns van a ver nas próximas semanas como sin prisa, pero sin pausa, se toman decisións e se comeza a producir un proceso de cambio. Pero non vai ser inmediato, vai ser no tempo que temos acordado. ¿Habrá listas abiertas en ese próximo congreso? Bueno, eso é un dos asuntos que precisamente aconsellan agardar a unha decisión de ámbito nacional, porque este debate está aberto en todo o Partido Socialista e, por tanto, a decisión que se adopte non vai ser exclusiva para as eleccións galegas, sino que afectará a todas as eleccións que se produzcan en España en todas as organizacións territoriais do PSOE. El Partido Socialista cedió votos a esa nueva formación política alternativa, a la Alternativa Galega de Esquerda. Esta formación ya ha anunciado que su portavoz en el Hórreo, en el Parlamento que se constituye esta misma semana, este viernes, será José Manuel Beiras. ¿Cómo harán ustedes, cómo hará el Partido Socialista para evitar esa monopolización del debate político entre Beiras e Feijóo? No, creo que os datos na Cámara están á vista dos cidadáns. Somos a primeira forza na oposición e, polo tanto, faremos valer a nosa voz e faremos valer a nosa posición en todos os debates. Tamén está presente na Cámara o Bloque Nacionalista, que tamén terá o papel que lle corresponde. E, polo tanto, o que imos ter nesta legislatura é un Parlamento máis plural, máis diverso e probablemente, nun primeiro momento, pois máis novo, no sentido de que hai unha forza política que non estivo anteriormente ou que estivo hai xa moitos anos e, polo tanto, pode introducir unha certa sorpresa ou novidade nos primeiros meses de funcionamento do Parlamento.
pero polo demais as 4 forzas son forzas coñecidas, están presentes noutros territorios locais ou do resto do Estado e, polo tanto, teremos un debate político normal dentro do que son as competencias do Parlamento galego. Bueno, seguramente que ya me lo vendrá a contar si es tan normal ese debate político. Le propongo que abramos un turno de preguntas a mis colegas. Pepe, adelante. Don José Luis Méndez, vostede que é unha das cabezas máis preclaras que ten un dos activos máis importantes do socialismo galaico, está vendo desde dentro o proceso de enfermidade que está asediando a este partido. Como bon galego, os galegos decimos que o mellor médico dun é un mismo. Díganos que lle pasa ao Partido Socialista, cal é a sintomatoloxía que ten neste momento e, sobre todo, como vai a ser o proceso de evolución da súa enfermidade para acadar unha sanación, unha curación total. Eu creo que temos 2 problemas fundamentais. Un ben derivado das eleccións de 2009, no momento en que se perde, a pesares da tendencia que existía anteriormente, que levaba a pensar que se podía continuar gobernando, e cando se perde non se produce unha reflexión suficientemente fonda sobre o que estaba a pasar na sociedade galega. E creo que a partir de aí se producen unha serie de malas noticias que teñen que ver fundamentalmente coa última etapa do goberno de España, do goberno presidido por Rodríguez Zapatero. A resposta diante da crise que comeza en España a finais do ano 2007 e que o goberno de España retrasa as medidas de choque ou as medidas de cambio pois prácticamente ata o ano 2010. Creo que aí é onde comenzamos a perder credibilidade, onde comenzamos a perder capacidade de comunicación cos cidadáns. Eso ten unhas consecuencias inmediatas nas eleccións xerais, nas eleccións municipais do ano pasado, e a partir de aí o Partido Socialista, en lugar de entrar nunha análise serea destos problemas, entra pois nun conflicto interno de confrontación moi intenso que lonxe de amainar pois vai a máis e que impide que se poida debatir sobre outros asuntos. Creo que nese sentido a reunión do sábado pasado debería de ser o punto de inflexión, é dicir, o punto máis crítico a partir do que hai que comenzar a plantexar os problemas de fora e non só os problemas internos ou persoais. É evidente que a renovación do Partido Socialista ten que producirse desde Madrid tamén. A miña pregunta é, a renovación en Galicia ten que ser, ou pode ser anterior, ten que ir en paralelo, ou ten que ser despois da renovación que se produza en Madrid? É independente. Si decidimos acompasar os calendarios é por aproveitar as propias inercias do proceso, pero é independente a decisión en Galicia que ten que ver cos resultados de Galicia e coa situación interna en Galicia co que se decida no ámbito federal. María. Sí, le estaba observando antes cuando hacían la crónica del Congreso del PSG y lamento decirle que se sonreía usted mucho, aunque es de facción difícil de lectura, cuando se refería a que Pachi había comentado que no era tanto cuestión de barco, no de tripulación, sino de barco. ¿A usted no le parece increíble que después de todo un proceso de crítica que se suscitó después de las elecciones y antes del Congreso, hubiera pasado el Congreso sin haber aportado ninguna, digamos, versión del sector crítico, sino que un poco todo el mundo diese por válido que es mejor esperar? ¿Qué ocurrió en ese impasse realmente? Y bueno, me gustaría saber si usted también es del criterio que, en fin, que con la tripulación no tiene por qué cambiarse, sino el barco. Durante os últimos 15 días houve un debate continuo, non só público, sino tamén interno, sobre como abordar esta situación. E foi aí onde foi agromando e consolidándose a idea de que era necesario un tempo, entre outras razóns, porque non hai unha alternativa esbozada, nin en canto a nomes, nin en canto a propostas de traballo, nin en canto a obxectivos políticos diante dos cidadáns. E como iso non se pode improvisar, todo o mundo coincide en que o tempo é necesario. Eu tamén coincido en que o tempo é necesario, non ten que ser excesivo, pero tampouco pode ser precipitado. Pero Pachi Vázquez non falou de manter a tripulación, metáfora aceitada para esta situación. Pachi Vázquez falou fundamentalmente do problema de restaurar a confianza dos electores, o que implica analizar
as propostas políticas e revisar aquelas que estamos a comprobar que non teñen eficacia ou que non son entendidas. Iso é o que ele expresaba dicindo restaurar, reformar ou reconstruir o barco. A consecuencia deso é a nova dirección que ten que ser elexida e que vai ser elexida no primeiro semestre do ano 2013. Catano. Sí, señor Méndez Romeu, dúas cuestións. Primeiro, entendeu o PSDG a mensaxe dos cidadáns nas urnas do 21 de outubro ou está absolutamente ensimismado nas guerras internas de baronías, de búsqueda de liderado? Segunda pregunta, ten algún, neste esteario, ten algunha posibilidade o señor Pachi Vázquez de recuncar como secretario xeral do novo PSDG? Creo que a primeira pregunta ten unha resposta clara. Por suposto que foi entendida a desafección dos cidadáns. É máis difícil ter a conciencia de exactamente por qué. Temos claro que os cidadáns están voltando a espalda ao Partido Socialista nas últimas eleccións, temos claro, ademais, que iso ten unha especial incidencia nas áreas urbanas, e temos claro que hai algúns factores que inciden nesa desafección. Eu mesmo antes citaba algúns deles. Pero seguramente hai máis, e hai máis que teñen que ver tamén co xeito de facer oposición. E, por tanto, esos factores son os que hai que terminar de debatir, de aclarecer, e a partir de aí de modificar. E, sen dúbida, un deses factores é o ruído interno. O ruído que ás veces é un verdadeiro balbordo, é dicir, un debate que non dá tempo, que non deixa espacio para que se poidan debatir outros problemas. Iso que durante moito tempo consideramos que podía estar dentro dunhas canles manexables, estamos a ver que se ten desbordado e, polo tanto, compre reconducilo. Eu apreciei numerosos intentos, numerosas voces, o pasado sábado, que falaban precisamente desta posición, de comenzar a superar esa diferencia e de tender a unha situación que non elimine a diferencia, sino que a integre. Aceptemos o pluralismo, a diversencia en moitos asuntos, pero sexamos quen a deseñar aspectos nos que estamos de acordo e que constitúen fundamentalmente o ideario central da socialdemocracia e tamén do PSDG. E a segunda pregunta? Bueno, creo que a nova dirección vai ser elexida nun congreso aberto. E para ese congreso, ata agora se tiñan postulado algunhas persoas, de xeito máis ou menos aberto. Supoño que manterán o seu compromiso e que, polo tanto, comparecerán. A vontade que se expresaba o pasado sábado é ir a un congreso que teña a maior integración posible, o maior consenso posible. E iso significa que de aquí a ese momento, pois todas estas persoas que teñen a lexítima ambición de dirixir o Partido Socialista terán que comenzar a aproximar posicións ata chegar a posibilidade de formar parte todos, ou a meirande parte posible, do mesmo proxecto. Pablo. Emilio Pérez Touriño se vanagloria en el primero de los capítulos de sus memorias, recientemente publicadas, de haber logrado ese pacto amplio con el nacionalismo, entonces en una reunión secretísima en casa del señor Beiras. Pacto que a la postre derivaría en el gobierno del propio señor Touriño. Visto con perspectiva, ¿cree que ese pacto amplísimo logrado entonces por el secretario general del Partido Socialista ha derivado en algún perjuicio para el Partido Socialista de Galicia? É difícil ter unha resposta global. É certo que no seu momento os gobernos de coalición que se forman nos concellos de Galicia permiten consolidar un modo de relación entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista. Non é menos certo que o goberno de coalición de Galicia foi un goberno complicado, un goberno no que existían diferencias importantes en políticas sectoriais relevantes e que esa diferencia foise trasladando pouco a pouco á opinión pública. Perdemos o goberno de Galicia, pero seguimos a manter moitos gobernos de coalición no ámbito local. Por tanto, parece que son planos distintos que non deberíamos de mesturar. Pode pasar factura o feito de gobernar en coalición? Creo que non. Creo que o que acaba pasando factura son os erros dos gobernos, sexan de coalición ou non, ou sexan as discrepancias públicas
alrededor das políticas que se levan adiante. Creo que iso explica máis o resultado do ano 2009 que o mero feito de gobernar en coalición, que por outra banda é algo que ocorre na meirande parte dos territorios de España e, por suposto, dos concellos. Pero no cree que el avance nacionalista, el avance de fuerzas nacionalistas, bien sea el Benigá, bien sea ahora la formación de Beiras, va en detrimento de los votos que pueda recibir el PSOE, y no cree que eso podría entrar dentro de la reflexión de la necesidad del PSOE de distinguir su mensaje del resto de fuerzas de izquierda en Galicia? Sí, claro, pero nas pasadas eleccións, do día 21, en Galicia perdimos un voto urbán que foi fundamentalmente a coalición de Anova. En cambio, nas zonas non urbanas, esa pérdida de votos foi fundamentalmente a abstención. Logo, cal é o significado en termos políticos dese voto nas zonas urbanas cara a Anova? Están votando a un novo partido nacionalista? Están votando a Esquerda Unida ou están votando unha alternativa que recolle todas as opcións posibles, mesmo daquelas que noutro momento non se sentían representados, como podía ser o 15M e outros grupos. Creo que iso hai que analizalo con moito máis cuidado, porque non estamos diante dun partido estructurado, sino de unha coalición que xorde nun momento determinado, que non está claro como vai a evoluir e que aparentemente é unha mestura de posicións e de tendencias moi distintas. Si esa posición se consolida, se son quen agora dende as institucións de desarrollar unha política coherente, pois entón estaríamos diante dunha nova forza política consolidada que tería, sen dúbida, unha oportunidade de revalidar resultados nas eleccións municipais. Creo que ese é o escenario interesante en termos políticos do momento actual, pero que non nos permite atribuir toda a nosa pérdida de votos a outros partidos ou forzas do nacionalismo. Velaí o mal resultado do bloque nacionalista. Señor Méndez Romeu, usted hacía referencia hace un momento a errores cometidos a lo mejor en la forma de hacer oposición. La tarea de oposición comienza ya pasado mañana en el Parlamento, el viernes. ¿En qué va a cambiar la oposición al Partido Popular o al Gobierno de la Xunta de Galicia? Sen dúbida, estamos comprobando que os electores, aínda que abandoaron en parte ao Partido Popular, sin embargo, manteñen o respaldo a unha política que fundamentalmente é a política económica. Todos entendemos que hoxe a acción prioritaria dos gobernos é a resposta á crise económica. Por lo tanto, temos que ver, estamos nese momento, si todo o que nos levamos censurando das políticas económicas está a ser realmente asumido, comprendido e respaldado polos cidadáns. É certo que nas políticas sociais a protesta é máis evidente. Mañán mesmo vamos a ter unha folga xeral que é a resposta inmediata de moitos sectores da sociedade que creen que as súas condicións de vida ou as súas expectativas están empeorando notablemente. Pero probablemente na política económica non é así. E probablemente un sector do electorado considera que o Partido Socialista non é alleo a algunhas das situacións económicas nas que estamos no momento actual. Por tanto, é aí onde temos que debatir, estamos nese intre, debatir que cambios debemos propoñer, en que áreas e, sobre todo, con que prioridades. É dicir, que é o que máis afecta aos cidadáns no momento actual e onde agardan que a política se faga máis visible nese problema ou nese conxunto de problemas que lles afectan máis. Señor Méndez, non me quedou clara a resposta que lle dou Es que yo quería volver a hacérsela. Ao meu colega Caetano. Si Pachi Vázquez ten algunha posibilidade de recuncar como secretario xeral. Eu fagolle a pregunta de outra forma. Usted acaba de falar de que todos os aspirantes, que son moitos, polo que se ve, teñen que poñerse de acordo, consensuar de algún xeito un proxecto, un programa, unhas ideas e unha línea de dirección para o propio Partido Socialista de Galicia. A miña pregunta é, cabe a posibilidade de que estes aspirantes non se poñan de acordo, entón, como medida alternativa e como mal menor, Pachi Vázquez volva a ser o secretario xeral de certo consenso, aínda que non sexa o consenso total? Pero un congreso significa que os
perto de 20.000 afiliados do Partido Socialista van a ser consultados, van a votar e vai a rematar nunha sesión na que estarán presentes centenares de persoas cun mandato. E aí é onde se vai a elexir. No momento actual é imprevisible o final dese proceso de congreso. Sería un error, e sen dúbida o pagaríamos, que dese congreso saíra unha dirección apoiada pola metade máis uns poucos. O desexable que sexa apoiada por a meirande parte posible dos dirixentes e que, polo tanto, eso facilite que a partir de agora exista unha maior integración de posicións. Maior que la que hubo moito maior da que houve até agora. Creo que vaise traballar nesa dirección, pero isto non se pode prever porque depende da vontade de cada un dos dirixentes de sumar. Aparentemente, todo o mundo é consciente da importancia, da gravedade do momento, e así foi explicado reiteradamente o pasado sábado. Si se traballa de acordo co que foi expresado, pois probablemente se darán pasos cara aí. Quen será ese dirixente que suscite máis consenso? Pois o que se saquen dende agora de ir sumando. Pero non considera usted que Pachi goza de un puesto de partida ventajoso, teniendo en cuenta que en estos momentos él sí controla, digamos, la estructura del partido, ¿no? Y ya ha demostrado en un congreso celebrado recientemente de que hubo, digamos, una mayoría, tuvo un respaldo mayoritario, ¿no? Pero que Pachi Vázquez goza de un apoio mayoritario, pois é unha obviedade, para algo é o dirixente, e foi o candidato. Entón, el ten anunciado e aberto o proceso para a sustitución da actual dirección e, polo tanto, vai depender do que os demais exan quen a facer o resultado final. Non vai depender do que faga o propio Pachi Vázquez exclusivamente. Así o explicou reiteradamente. Que ocorre? Que nunha situación de grande atomización de posturas como había ata agora, pois parecía que ese plus que podía ter o secretario xeral podería complicar o propio desarrollo do proceso dun congreso. Pero Pachi ten insistido reiteradamente na súa vontade de abrir o espacio de xogo, de procurar que se debata o importante, non solamente as posicións das persoas, e que, como consecuencia, se elixa un novo equipo directivo. Creo que o labor que lle corresponde facer neste período de interinidade no que imos estar agora. Pero tampouco admitió nunca de que se quiere ir ou quiere abandonar o posto. O que sí admitiu, expresou claramente, é que el non vai deixar abandonada a organización nun momento crítico. Por eso non dimitiu o pasado día 21 e vai aguantar durante este período de transición ata que entregue o relevo á nova dirección. Pero no es un secretario general interino, esa opción también la ha rechazado. Quiero decir, en ese discurso que usted hace, lo lógico sería plantear una dirección interina, ¿no? Estaremos aquí, aguantaremos, como usted dice, hasta pues, el verano, cuando haya otra directiva. No es ese el comportamiento ni la actitud. No, por lo contrario, aquí o que se está plantexando é que ata o día que haxa un novo congreso hai unha dirección e que esa dirección toma decisións, pero as decisións as toma consciente da súa interinidade. Esta mesma semana van ser elexidos os nomes das persoas que serán portavoces, que estarán na mesa do Parlamento, baixo o compromiso de que son provisorios ata a celebración dese congreso. O sea, Abel Losada será el portavoz hasta el verano. Non sei quen será o portavoz, será decidido o próximo xoves, pero quen sexa vai ser portavoz provisorio ata o verano. Esqueceu o PSDG as leccións do Congreso de Ourense, donde, lembremos, falamos un pouco de historia, a organización optou por un pacto por enriba, a marxe ou bastante a marxe da vontade dos militantes, e pagouno durante unha serie de longos anos de travesía complicada. É posible que o PSDG esquecese as leccións daquel proceso e volvamos 30 anos atrás e teñamos outra travesía do deserto tan longa e tan complicada como aquela? Non, todos lembramos aquela situación de Ourense e, por tanto, non vai haber un pacto por arriba. Ademais, neste momento non o tolerarían as persoas. Hai unha demanda unánime de ir a sistemas máis abertos, tanto na elección dos dirixentes como na conformación das listas, etc. Eu creo que esa tendencia non é exclusiva no Partido Socialista, ten que ver co momento actual da sociedade, que se demanda moita máis proximidade da política ás persoas,
e, polo tanto, donde as estructuras intermedias, é dicir, os partidos, pois teñen que ceder parte das súas competencias en favor destes procesos máis participativos. Eu creo que aquí vamos a ir a un proceso moi aberto e solamente quen consiga sumar, concitar a maioría dos dirixentes e tamén do conxunto dos afiliados estará en condicións de dirixir isto. Que non o faga así está condenado a ser provisorio. Última pregunta, Pablo. Sí, bueno, yo estoy muy sorprendido porque yo creo que la respuesta a aquella pregunta tendría que ser: de ninguna manera Pachi Vázquez podrá ser el futuro secretario general. Digo, pero no tengo ninguna fobia personal hacia el actual secretario general de los socialistas, pero los resultados en las urnas y el actual estado del partido parecen indicar que no es lo más adecuado. Es una pregunta también que supongo que no me responderá usted. Pues tiene usted razón, pero sí me gustaría que me diese su opinión. Al margen de esto, el retrasar 7 meses esta decisión tiene algo que ver con un previsible cambio en las reglas de elección del secretario general desde Madrid. Sí, claro. En principio vai haber unha conferencia política orgánica que vai convocar Madrid, ou decir, o Partido Socialista Federal, e que a vai convocar nalgúna data a comenzos do ano 2013. E un dos asuntos que se vai debatir aí é como e cando se fan os procesos de eleccións internas, os procesos de primarias, etc. Un asunto determinante para o que aquí se decida. Por iso, como falaba antes, hai razóns que aconsellan que o Congreso se faga inmediatamente despois desa conferencia que se decidirá o 15 de decembro. E con respecto a outra pregunta, insisto, que en todo caso quen tería que contestar é o propio interesado. Bueno, es usted militante del Partido Socialista de Galicia. No, ya nos gustaría que estuviera aquí. Podría tener una opinión al respecto. Sí, eu teño a opinión de que o Partido Socialista vai a producir unha situación de cambio e a vai a producir a través dun congreso. O que non creo que deba adiantar é o que todavía non son máis que hipótesis sobre quen pode dirixir e baixo que condicións de pactos ou de organizativas pode facelo. Pero sí que le gustaría a usted, por lo menos. Pero todos queremos o mellor para a nosa organización. Señor Méndez Romeu, muchísimas gracias. Le hemos sometido a un auténtico tercer grado amigable, digamos. Espero que lo haya llevado, bueno, ya lo sé que lo ha llevado con muchísima elegancia. Que no nos guarde rencor. No, en absoluto, estoy convencida que no. Muchísimas gracias. Espero verle seguramente pronto en esta mesa, una vez que haya asumido su escaño como diputado por la provincia de Coruña. En esta mesa Muchas ou gracias. noutra mesa. O en otras también. Moitas gracias, foi realmente unha conversa moi amigable. Amigable, muy bien, muchísimas gracias y muy buenas noches. No se vayan ustedes porque hacemos una pequeña pausa de 2 minutos y volvemos con el resto de la actualidad de la jornada. Hasta ahora mismo, gracias.